Corme é un porto da Costa da Morte en que xa sale documentado no tomo de Celanova, creo que é do ano 996, creo que é o documento máis antigo que se atopa no Museo da Coruña, e xa desde aí Corme aparece co nombre actual neses documentos. Non, a partir de aí vemos que Corme vai aparecendo na historia pouquiño a pouco, pero sempre con bastante importancia. Todo que entraba en Corme iba cara ao País Vasco. Era un comercio moi directo cara ao País Vasco, porque ali traían ferro, que era un material que se vendía moi ben en todo o Cantábrico. Entonces aí o que vemos é que todos os nenos de Corme estaban orientados cara ao mar. Había unha flota pesqueira, pero non era o mellor de Corme, o máis importante de Corme, o tráfico marítimo do cabotaxe. Vivir aquí, nacer aquí, xa conleva de por sí ter relación co mar. E dai desa tradición de que xa está moi forte, moi enraigada, que é o que mantivo a Corme toda a vida e dou unha especial singularidade dentro da Costa da Morte. Non se entende que ningún neno non soupese, por exemplo, bojar ou andar a vela, porque eso vai intrínseco no nacemento a nacer nunha vila como a Corme. Hoxe en día, os nenos que ainda nacen aquí, acostúmbranse rapidamente a bojar, a coller ondas, o que é estar no mar, non? Todo veleiro que viña de Galicia era cormeño, chamabanlle cormeño, porque prácticamente todos tiñan un patrón de Corme ou eran de Corme. Ainda tamén había moitos de Noia, de San Ciprián, pero eso é unha referencia ao grado de coñecemento que había en todo o Cantábrico e no sur de Francia, do porto de Corme como nación de patróns. Nesta vila de Corme nace en 1750 un home que se vai converter nun dos descubridores máis importantes do mundo. Este é o diario de a bordo do gran explorador e navegante Francisco Antonio Mourelle de la Rúa. Hoy es un día importante aquí, en Corme. Honramos a Mourelle, sentimos afortunados a acoger aquí autoridades civiles y militares. Damos gracias a las personas que intentan siempre que no se pierda la memoria de personas que han hecho posible pues este lugar de Corme conocido, incluso más allá de nuestro continente. Cando Mourelle sale de Corme, el nace no 1750, sale de Corme no 1763, Mourelle ten 13 anos. Mourelle seguro que tivo en toda a zona da Costa da Morte de Corme en xente que traballaba cos seus pais referentes na Armada. Entonces el quiso entrar na Armada, pero el non era nobre. Para entrar na Armada había que ser nobre. Entonces entrou na Escola de Pilotos de Ferrol, que era un sitio onde podías ir xente de certo nivel, pero que non fuera noble. Por moi hidalgo que fueses, no había los recursos en la casa necesarios como para pagarle el viaje a Cádiz, los uniformes, que eran carísimos, y el vivir, porque hasta que salías oficial tenías que pagarte tu pensión en Cádiz y tu comida y todo esto, optó por venirse a la Escuela de Pilotos de Ferrol, que era mucho más cercana a Corme y donde podía hacer la carrera, digamos, más barata. E claro, é un caso moi peculiar e extraño de alguén que formándose como piloto acaba sendo xefe de escuadra, é dicir, é todo un grande mérito para él, pero toda a súa vida estuvo un pouco marcada por esa necesidade de recoñecemento. Eran 3 anos de formación, 3 anos despois preséntase aos exámenes finais para ser pilotín, que chamaban así, despois terceros pilotos, e entra de unha maneira triunfal, porque acada con outros 3 colegas, premio extraordinario, non? Que significa? Que lle dan un estoxo de instrumentos de navegación superior ao que lle daban os outros. Incluía, por exemplo, un elemento moi valioso na época que era un cronómetro. Os outros eran un sextante, compases e tal, pero no caso del, e dos outros 3 compañeiros, incluía un cronómetro que permite calcular moito mellor distancia e velocidade do buque, etc. Eu estou seguro que el tiña coñecementos do mar, el seguro que fora o mar, ou que incluso traballara de mariñeiro, non? E el chega a Ferrol con 13 anos, e xa o temos no ano 1766, aos 16 anos, exercendo de piloto, de segundo piloto en barcos, na zona das Antillas. O sea, que tiña que ser unha persona dunhos coñecementos moi amplios en náutica, non? Este home, unha cousa que den os superiores nos informes, traducido a galego, verdade, que é un home moi teimudo. O sea, un home que se empeñas en chegar a un punto determinado e chega, non?
e un tipo moi constante e moi traballador. O sea, como ves, acabamos de dar 3 das características que nos atribúen os galegos. E outra máis que eu creo que hai que aclarar, que somos xente moi determinada. Cando foi elixido como unha especie de secretario do virrei de México naquel momento, Nueva España, para xuntar documentación sobre expedicións, fixo algo tan inaudito como en algún caso correxir diarios e textos das expedicións nas que el non participara e poñelas como el pensaba que debían de estar en orde, que é algo curioso, non? É dicir, era un home que en ese sentido os límites para el estaban difusos. Era dunha personalidade realmente moi forte. El conde de Laci le escribe a Carlos III diciendo: ojo, que los rusos están haciendo grandes cacerías de focas en Alaska, a donde nosotros todavía no habíamos llegado. Y el virrey Bucareli recibe una orden del ministro de Marina, que era el bailío Frey de la Orden de Malta, don Julián Arriaga, y le dice: ojo, virrey, que los rusos están penetrando por el norte, a ver qué pasa aquí. Fixeron unha gran expedición a Alaska, que foi a súa primeira gran aportación á historia da navegación mundial de Mourelle, non? Porque el foi un dos artífices de que esa expedición fora un éxito rotundo. Unha expedición española, por vez primeira, chega máis ao norte que ningunha outra expedición europea, recorre todas as costas de Alaska, chega ao Estreito de Bering, ao grado 60, eso era algo inaudito naquela época. E ademais acredita que España domina toda a costa desde a Antártida hasta o Estreito de Bering. Todo eso é mar español, porque eles non só recorren e exploran, senón van marcando, van tomando posesión para o rei de España de todo o que descubren. Estamos falando de xente que buscaba nada máis e nada menos a finais do 18 un paso que chamaban do noroeste, ese ansiado paso que digamos que a civilización da época, non, que era a bella Europa, buscaba que unira o Pacífico co Atlántico polo norte, que nunca se chegou a conseguir, non? E claro, pois estamos falando de que unha xente prácticamente en barcos de pouca eslora, de pouco tonelaxe, con poucos medios, simplemente coa súa pericia na navegación, pois chegaran a unha latitud de 60 grados norte, prácticamente na segunda expedición no ano 1779 a Siberia, pois é un fito para a historia da humanidade e para a historia da navegación. E por eso, para os que somos de galegos, e especialmente os que temos un vencello enorme ca Costa da Morte, a figura de Mourelle, evidentemente, é unha figura, como dixen ao inicio, de relevancia mundial para a historia da navegación. Traballa para a corona española, el vai a recopilar o que hai nesas terras que hasta ese momento non hai mapas, sale en blanco completamente. Entonces el vai informarlle a corona española que é o que hai aí, que negocios hai, como se tratan entre eles, como é a religión, que peixe. Vai facer un estudio casi antropolóxico o máis das costas e, sobre todo, cartografiar, porque non existe nada nos mapas hasta aquela. En 1779 eran expedicións non só para atopar terra incógnita ao norte do continente norteamericano, porque era basicamente expedicionar o que era toda a costa occidental, a costa oeste que se coñece hoxe do continente americano no norte, chegaron a Alaska, incluso cerca de Siberia, e tamén era unha expedición hidrográfica, é dicir, era un conxunto de estudio tanto terrestre como marítimo descomunal para a época, que estaba en mans desta xente que, como digo, era xente moi capacitada na época para a astronomía, para as matemáticas e, sobre todo, para a ciencia da navegación. De inicio, eles zarpan de San Blas na expedición de 1775, zarpan no mes de marzo, que curiosamente Mourelle lle acababan de dar o cargo de piloto de San Blas en ese ano, e zarpa a Goleta Sonora, na que va de segundo piloto Mourelle. Bueno, non é que vaya de segundo, enferma o primeiro piloto, el se ten que poñer a ese mando, e acompañando a expedición vai a fragata Nueva Galicia, que era onde iba o mando da expedición, que era o tenente de navío EZ, e había un terceiro navío que era o San Carlos, que era unha especie de transporte, digamos que era un pequeno navío de habituallamiento. Bien, é curioso que os tres barcos, o de por calidad, que era unha goleta rápida,
que ahora nos pode sorprender, pero que tiña 11 metros de eslora e 2,75 de manca, con 17 homes a bordo. E estamos falando dunha embarcación de 2 paus, todo eso ocupa moito espacio, que o tipo de vela que leva ocupa espacio, que ten un bauprés e que encima leva 2 cañóns. O sea, iban como sardiñas, ¿no? Porque van en unos barcos pequeños, normalmente hacen mucha agua, porque encapillan agua de mar, pero también las costuras mal calafateadas, y hay que estar picando las bombas, que es un trabajo agotador, y como dice Mourelle en uno de sus relatos, apenas tenemos espacio para movernos. Cuando Colón fue a América, se calculaba que un marinero tenía un espacio para moverse de 1 metro cuadrado en el barco. Bueno, pues no había mejorado nada. Es decir, habían pasado 3 siglos y seguían en barcos muy pequeñitos para ahorrar dinero y sobre todo no para ahorrar dinero, porque su obligación era explorar la costa y no vas a ir con un navío de 7 metros de calado a meterte en una costa que no tienes cartografía. Es evidente, ¿no? Esa expedición a Alaska, donde Mourelle entra de cheo como un dos grandes exploradores do seu tempo, pois en principio foi feita porque había rumores de que había instalacións rusas en Alaska. Os españoles non descubren ninguna instalación rusa e ven que todo eso son nativos e non hai ningún outro europeo nesa zona. Foi, en principio, unha exploración defensiva para ver se había rusos e para dicirlle que todo o Pacífico americano era español. Porque nesa época todo o Pacífico chamábase o Lago Español. Porque a única potencia que comerciaba con Asia desde o Pacífico americano era España. Era o único que coñecía as rutas, prácticamente todas as rutas do Pacífico, todo polo norte e polo sur. Era un mar español, o Pacífico. Entonces, esa foi unha expedición militar, de carácter militar, pero con xente científica a bordo. En este viaje a la Alta California, en 1775, Alta California, altísima, porque llegan y fundan otro puerto que se llama Puerto Bucareli, en honor del virrey, fundan otro puerto que le llaman de los Remedios, y cuando están en los 58 grados, Ezeta se ha retirado antes porque no puede más, pero Bodega y Mourelle hacen de todo. Ellos pican las bombas ellos mismos porque tienen a toda la dotación prácticamente enferma. Tenían 2 marineros en cada guardia y encima dice Mourelle que los marineros, la mayoría, eran labradores mexicanos y que no aguantan la mar. Y entonces don Juan de la Bodega y Mourelle se convierten en superhéroes porque izan las velas, acuden a todo. En 1780 lle encargan a un colega e a Mourelle ir ata Manila, recoller unha documentación e volver a Acapulco. E ele é o que se fai cargo do barco, por vez primeira, é o comandante do barco, na viaxe de volta. Nesa viaxe de volta sale de Filipinas en novembro e se encontra con un problema básico, e é que as viaxes de volta que se realizaban a México tiñan lugar no Brán, porque aproveitaban o vento, entón, a dirección dos ventos. Entón, o que facían as embarcacións, en vez de ir de maneira recta cara a México, era subir pola costa asiática do Pacífico ata prácticamente casi Xapón. Era moita volta, pero era o que lles permitía coller o vento favorable e logo pegar o cruce ata a zona de California, de Estados Unidos, e dali baixar a Acapulco. Era dar volta, pero era o que lle permitía o vento. Eran uns 4 ou 5 meses de ida. O camiño inverso eran uns 3. Que pasa? Que na época onde el ten que facer a volta non están esos ventos funcionando así. E unha vez que o barco chega a Manila, as autoridades quedan tan sorprendidas de que ese barco pudiese atravesar todo o Pacífico, porque nunca un barco tan pequeno había feito a fazaña de atravesar todo o Pacífico. Entonces, que fan as autoridades? Collen o barco, atrácano nun muelle e teñeno ali nun museo militar que había na cidade de Cavite. Zarpa, mellor dito, de Manila, con eses despachos e información segreda que della o gobernador de Filipinas para que entregue o virrei de Nueva España, e el que fai? Pois el se alonxa
que vai, en este caso, ca Princesa, que fora unha fragata que vai na segunda expedición a Alaska o mando de Arteaga, en este caso leva el esa embarcación, e el alónxase do que era a ruta coñecida xa polos españois, que era a famosa ruta do Galeón de Manila. E que fai ao alonxarse? Colle unha ruta moito máis ao sur, e na viaxe de ida ao Virreinato de Nueva España, que é o que coñecemos hoxe, que sería exactamente o territorio actual de México, que lle fai? Ao ir tanto esa derrota que toma ao sur, pois atopa é o primeiro descubridor das Illas Salomón, e co segundo arquipélago que se atopa é co arquipélago de Tonga, desta illa que nomeamos antes, que era Baubau. E vai tan cara ao sur que xa está en frente de Australia, que non estaba descoberta. Está con Nova Zelanda e Australia á súa esquerda, depende como miremos, pero quedan ali. E entón, nese punto é onde el xa estaba desesperado despois de 2 meses, cos insectos coméndolle as provisións e tal, xente con escorbuto, que era unha enfermedad, como dice el nos diarios, xa habían varios que estaban desahuciados. E é cando encontra o arquipélago de Baobao. Primeiro unha illa, é moi interesante porque lle pon o nome da amargura. Por qué? Porque eles esperaban encontrar ali alimento e que atopan unha illa volcánica desfeita. Logo outra máis, Late, tampouco lle dá condicións. E cando chegan á illa principal de Baobao, pois claro, aquelo é porto refugio e é unha maravilla e además o recibimento que ten e tal. Entón, claro, é moi importante suliñar isto, non? A súa disposición. El non vai con cartas de navegación, el non ten información. El é un gran piloto, pero se está dirixindo a sur e, por certo, xa te digo, en esas circunstancias, se se desvía un pouco, descubre Australia. Entón, el, despois de casi un ano, chega finalmente ao que era a actual zona de México, entrega eses despachos, e na viaxe de volta volve, reitera en esa ruta, incide en esa ruta alonxada da que ven máis marcada polo Galeón de Manila, e gracias a teimar en esa nova ruta que el se propoñe, atopa o arquipélago das Tuvalu, que é outro arquipélago que está situado, bueno, pois aproximadamente entre Hawái e Australia, que sería o terceiro gran arquipélago que descubre Mourelle. Documentase na posibilidade de facer unha ruta distinta á coñecida e así poder cumplir con esa orden mal dada é totalmente imposible de levar a cabo, porque nesa época onde lle manda facer ese viaxe de Manila, Carolinas, México, nesa época do ano non hai eses ventos que o levan aí, entonces sería un viaxe que posiblemente o levaría a un desastre, a moitos meses, por uns mares en calma e quedar sin víveres. El estaría 12 anos navegando polo Pacífico Sur, Polinesia, Manila, Yakarta, Cantón. O sea, foi unha persona que con 30 anos non creo que un gobernador daquela de Manila lle deran os despachos tan importantes, privados e secretos para que se entregaran ao virrei de Nueva España. Quero dicir, ti para facer eso tens que confiar en ese piloto, en ese navegante, non? De aí a relevancia que ten, outra vez, incidimos, na relevancia e na importancia de piloto, de navegante de Mourelle, non? Pero de repente les atacan las cucarachas y vuelven a quedarse sin víveres. Pero en una de esas islas, que le queda muy agradecido al cacique de la isla, le regalan una chica de 18 años. No en vano Mourelle era un caballero y de Santiago, cruzado en una orden, y tiene que pasar las canutas para rechazarlas sin ofender al que se la regala, pero consigue convencerle de que no puede aceptar el regalo por ciertas condiciones y deja a la chica en tierra. El non é que a rechace por rechazar a señorita, senón que a rechaza porque non lle van dar o mismo regalo aos homes da súa tripulación. El non quere celos, non quere que se lle alborote a tripulación. El quere todo moi aí. E ten confianza mesmo de deixarlles moedas e cousas que dice que para que no futuro se saiba que estivemos aquí e tal, que son nosas. Pasa que é un pouco triste o panorama no sentido de que se siga actuando como si España fora xa unha gran potencia e España está en un declive como imperio, en un declive total, entendes? A súa capacidade de expansión
pois é mínima, cando xa o problema da coroa é manter algo do que é a propia América hispana, non? Salvo os diarios que preferimos mantelos tal e como están, originales, porque nos parecen fantásticos, porque é un argot mariñeiro que aínda que non se conoza, unha vez que te metes a les dous de vento nor-noroeste, sur-sur-leste, xa queda todo claro e xa te vai levando, e de verdad, é unha cousa fantástica. Están ben escritos, sí. É curioso porque, volvo a repetir, eu tampouco tiña unha grande formación, nin humanística, nin científica, pero, sin dúbida, era un home con unha inteligencia natural e con un carácter moi forte. Entón, pois sí, están bastante ben escritos, están ademais escritos, ademais, xa te digo, con unha ollada humanitaria no contexto da época e tal, que chaman a atención, observa moitas cousas, ademais, porque podía reparar, ele era experto en tema de navegación, podía reparar nos navíos dos indígenas, podía reparar nas construcións, en elementos que tiñan que ver ca logística dunha posible establecer ali unha base, etc. Non, el analiza o conxunto, analiza as relacións entre eles, como se comportan as mulleres. En ese sentido, bueno, creo que son un material fundamental de coñecemento. La primera vez que se publica uno de sus relatos es nada menos que traducido al inglés y en Londres, porque así como en España se tenía mucha tendencia al secretismo y al guardar la información, los ingleses, en cuanto caía un relato, lo publicaban inmediatamente para estimular a su juventud y para que sus oficiales supiesen lo que ya estaba. Es decir, Cook se va a aprovechar seguramente de los escritos traducidos al inglés, porque Cook lo quieren hacer los ingleses como el descubridor de Nootka, cuando fue mucho antes descubierta por los españoles. Eu creo que o propio Mourelle facilitou a publicación, pero iso é unha interpretación miña. É dicir, outra opción sería que foran roubados, pero se foran roubados, Mourelle se tería manifestado e tería feito público a súa queixa de como se publican eses diarios. O feito de que el calara me fai sospeitar que, como mínimo, deixou ir. Supoño que lle agradaba moito que se fixeran públicos. Claro, o tema de que algo fora reservado facía que a túa propiedade intelectual dun descubrimento podera ser alterada. É dicir, se ti descubres algo, pero o material non aparece público, pode vir outro despois e dicir que foi el. Entón, o feito de que iso se publique era unha maneira de asegurar a propiedade intelectual. E iso para el era moi querido. É dicir, que é humano, non? Porque, ao fin e ao cabo, é certo que chegar el ali. Pero, xa digo, se sitúa en un territorio de confusión e de certas dúbidas, non? Os ingleses saquean Manila en 1762, están ali 20 meses, e ali logran unha serie de información de todas as rutas que os españoles dominaban de cabo a rabo, en todo o Pacífico, non? Desde a China ata Salomón e ata as Carolinas, ata as costas de Australia e a unión co Pacífico, non? Tanto polo sur como polo norte. Eles, ningún inglés estivera ali antes do sitio de Manila. Quen están no saqueo de Manila? Pois varios homes da Royal Society. Entre eles Darlington e Dawson Darwin. Estes dous levan todo o que saquearon en Manila a Royal Society, unha sociedade científica privada londinense. Logo hai outra persona da Royal Society, que é un tal James Barrington, que se fai co diario de Mourelle das súas expedicións en Alaska. Ese diario posiblemente o entregara en algún porto de México, e leva tamén a Royal Society. Co diario de Mourelle roubado por Barrington ou comprado en algún porto de México, e co traballo de Darlington e os seus asentes da Royal Society no saqueo de Manila, con ese bagaxe, os ingleses da Royal Society, non a Armada Inglesa, senón a Royal Society mismo, paga a expedición de Cook. Cook é un home da Royal Society, e que foron os que roubaron os traballos españois nas rutas da Polinesia e os que roubaron o diario de Mourelle. E con eso Cook pode achegarse as costas australianas que España non as quería, porque aí non había ouro, nin lle interesaban para nada. España só quería manter a ruta Manila-México, que era que lle daba cartos. Era a ruta que tiña de acceso a China. Só lle interesaba eso, pero todo eso
os ingleses lograron tras o saqueo de Manila e tras o roubo que fixo, ou a compra que fixo Barrington do diario de Mourelle nas costas de México. Era moi común o de roubar. O tema era o espionaje que había antes, o máis importante era este. Os planos, mapas, saber que había nos territorios, había ouro, sabía o que había. Entonces, eso era, o espionaje era deso. Saber onde estaban as naves, por se había unha guerra. Que nos dice a nós que aquí nos infiltrou en España, en Ferrol, como queiras, algún espía inglés que se fixo cos diarios? É unha fantasía, noblemente, non? Que a través de los que ainda non, as colonias inglesas ali, tampouco. Non se me ocurre unha posibilidade, non? Que houbera aquí unha persona que colleu unha copia. Vamos a ver, tú non sei se sabías que os ingleses asaltaban os barcos españoles para facerse con a cartografía e cos instrumentos de navegación, ¿no? Que eran os mellores que había no mundo. Pois pode ser que fora así, sabe Dios. Mourelle incluso fai unha pequena escolma de dicionario co idioma da tribu local coa que eles logran manter contacto, e incluso intercambio comercial, que son os Sumiacs, e incluso esas tribus de Alaska, hoxe en día, do norte de Alaska, para plantar ante a xusticia as empresas petrolíferas que lle siguen comendo territorio, siguen mantendo e presentando como probas esas copias de diarios e de documentos que xa Mourelle fixo nese ano 75-79 como proba de que xa esa tribu fai casi 300 anos estaba nese territorio e esas terras eran explotadas de maneira sostible, que era como facían, obviamente, todas as tribus indígenas de Norteamérica, non? O sea, que imaginábeos a importancia. El quería ser protagonista, ele non estaba para ser secundario. E xa desde o primeiro minuto en que vai nunha expedición de piloto e ele o que toma notas, o que fai apuntamentos, o que... É dicir, é un home con unha gran disposición e que encontraba límites, os límites da época que facían que non podera dar a coñecer certas cousas. Si el colaborou a saltarse eses límites ou foron outros máis decididamente, aí entramos nun terreo difícil de resolver, non? Sí que Mourelle necesitaba poner en valor sus méritos, y desde luego si Mourelle, en vez de venir de la escuela de pilotos de Ferrol, llega a venir de la escuela de guardiamarinas de Cádiz, su ascenso hubiese sido más rápido y hubiese llegado a la cúspide del almirantazgo más rápido. Y Mourelle, desde luego, en sus escritos, insisten en el valor de sus hallazgos, lo cual es palmario. Si intentó divulgarlos hasta el punto de que pudiesen llegar a Inglaterra, yo creo que no hacía falta, puesto que en este momento los espías de los otros países estaban súper pendientes de lo que pasaba en España. Y ya a esta altura de la historia, Inglaterra pues tenía sus largos tentáculos metidos en lo que es el organigrama del Estado y el aparato del Estado español. Claro que Cook llevó todo lo que pudo. Claro que hay un auténtico abismo entre lo que hicieron los españoles yendo a ciegas y lo que hicieron los siguientes yendo con los mapas españoles. Este ir a ciegas es característico de la historia de España. Por lo que le tocó vivir a España, por ese momento histórico en el que todo estaba por hacer, y esto coincide con Mourelle. Esto coincide con el carácter de Mourelle, porque Mourelle es un Hernán Cortés del mar, es un Pizarro del Atlántico. El, na súa carta, di que hai 20 anos que non está en Corme, que quere vir a Corme, naquel momento xa morreron os pais, xa posiblemente só vivan as irmáns aquí, seu irmán estará en Santiago, e cando ven facerse caballero da Orde de Santiago, primeiro manda ao seu amigo Bodega, creo que está indagando, ten que sacar os informes, total que el ao final consigue que o nombre en caballero da Orde de Santiago, e debe de ser cando fai a compra da propiedade, porque aí temos o escudo, e o escudo está nos dicindo que el mandou facer o escudo para a súa casa, porque el seguramente naquel momento xa ten casi 50 anos.
estaría pensando no retiro e en verse por seu polo e tal, pero que pasa? Que ele naquele momento está solteiro. E cando volve outra vez para Algeciras, pasa a Ceuta, e en Ceuta ve unha rapaza que ten 20 anos, ele ten 50, que se chama Petronila Pardo, enamórase dela ou chegan ao negocio, que daquela máis que nada sería eso, para deixar eu que sei. Bueno, eles saberán, deben estar moi enamorados porque teñen 4 fillos. Despois de que el se marche daqui e visite a seus pais, el é informado de cando morre a nai, de cando morre o pai, pero non temos constancia en papel de que viñese. Sí que durante todo o tempo que estuvo a sueldo da Armada, estuvo mantendo a un irmán máis pequeno. Da nómina xa lle retiraban unha parte. Después de ser ascendido a alférez de navío, después de la segunda expedición, Mourelle va a alcanzar ascensos en combate. Mourelle participa en el combate de San Vicente, combate que pierde España, pero que no es una catástrofe gracias a la actuación de Mourelle y otros, pocos, que consiguen repeler el ataque británico que quería quedarse, quería capturar el Santísima Trinidad, el barco más poderoso del mundo, y Mourelle se atraviesa con sus barcos y pone en fuga al británico. Esto va a conllevar otro fulminante ascenso, no tan fulminante porque hubo muchos marinos sobre los que cayó el descrédito y no querían hacer distingos tan flagrantes, pero el que se salva en la batalla de San Vicente es Mourelle, y más batallas de San Vicente podría haber habido, y aún tiene otro ascenso en el estrecho de Gibraltar al combatir durante 12 horas a 2 barcos ingleses y ponerlos en fuga. El señor Francisco Mourelle asciende por méritos esplendorosos de guerra una vez, o de exploración, una vez tras otra. Evidentemente, tendría que haber llegado a lo más alto, si hubiese estudiado en Cádiz lo hubiese hecho, pero en todo caso, al final alcanzó capitán de fragata, brigadier, jefe de escuadra. Sí, a nivel de graduación no alcanzó lo máximo, a nivel de carrera militar, de verdad, a nivel de carrera militar, estamos hablando de uno de los grandes de la historia universal de España, de la historia general de España. Despois de 1796-97 envíano como cargo parecido que tuvera en San Blas, en México, ¿no? De jefe del apostadero de Algeciras. O apostadero viña a ser como unha pequena base naval, para entendernos, ¿no? Que é artillada, que parece ser que era onde fallaba algo, en artillería. En artillería, firme, terra firme, él non estaba moi posto, ¿no? Ascende a capitán de fragata e entonces participa na guerra contra os ingleses que hai antes nestes momentos, con moito mérito, ¿no? O destaca moito, de feito, Bodega e outro que estuvo con el Aloe Z, que foron os seus mandos, destacan, participou en 40 combates e tal, ¿no? Na folla de servicio, ¿no? A partir do 1793 empeza o Mourelle militar. O Mourelle militar tamén estamos falando dun dos grandes mariños da última gran época heroica de España como potencia mundial naval. Despois de Mourelle, España desaparece, pero Mourelle é un dos últimos, posiblemente o último mariño desa España de héroes do mar, España de gran capacidade científica, de grandes barcos, de grandes dotacións e de grandes descubrimentos, non? Incluso como figura de héroe militar é que Mourelle é un héroe nacional, porque Mourelle non perdeu ninguna das batallas que disputou no mar. Sí, perdeu a batalla do Cabo San Vicente, pero que el saleu indemne co seu barco e ainda encima fixo 4 presas. Quero dicir, entón é un home que ten un mérito increíble, non? É que tanto na faceta, digamos, expedicionaria, por decirlo así, o descubridora, como descubridor e como expedicionario naval, tanto como militar ao servicio dos diferentes reinados españoles, no, a lo largo da historia. Estas están todas, porque claro, desde Algeciras ten por un lado, cando son ingleses, el enemigo, que é Gibraltar,
pero por outro lado está a tiro de piedra de Cádiz, relativamente, non? Entón, intervén na guerra contra os franceses, de feito, un dos principales feitores da rendición na bahía de Cádiz da escuadra francesa, sabes? En 1809, non? En 1808, perdón. Coas forzas sutiles, porque consigue, con 4 ou 5 embarcacións menores, impedir que escapen nunha palabra, non? E colle prisioneiros, etc. Despois, é o que libera de franceses el Porto Santos. Ele logrou salvar o mellor barco da época de España e do mundo, non? Que era o Santísima Trinidad. Eso non está documentado polos informes da Armada e por varios memoriales, entre eles un memorial que fixo o propio Mourelle no ano 1812, dando constancia de todos a súa actuación militar. Ele é un dos grandes héroes da batalla de San Vicente, non só porque logra salvar o Santísima Trinidad, sino pola súa acción mandando un navío onde quedou sin... Ele era o terceiro a bordo, tivo que tomar o mando ao morrer os dous cargos superiores. O poñen ao mando do apostadeiro de Alxeciras e ele aí fai o sea, fai auténticas maravillas cunha flota de pequenas canoeiras, incluso captura un convoi nese mismo ano de 1797, unha fragata británica de 74 cañóns, outra canoeira, transportes menores, captura 150 británicos. Chamoume moita atención o silencio que houve alrededor da batalla de San Vicente. Foi unha batalla que España perdío, porque España tiña o doble de navíos ca inglesa, e por prepotencia, por mala estrategia, pois esa batalla, pois España saliu moi mal parada. Entón, houve consello de guerra para todos os mandos dos barcos, excepto para o Mourelle, entre outros, e máis outro máis. E toda esa fazaña quedou silenciada precisamente porque foi unha derrota para España bastante ignominiosa, e entonces houve perpetuo silencio sobre este tema. Pero resulta que Mourelle foi o único nesa batalla, ele máis outro, en que fixo virguerías, porque foi ele o que salvou a nave capitana. Pois no 1804 ele presenta un memorial onde se fai cargo da invasión de Gibraltar. Si nese momento o rei de España ou o ministro de Marina lle fan caso a Mourelle, Gibraltar sería español o 1804, porque el tiña as forzas, tiña xente, tiña os cañoneiros e estaba nunha situación inmellorable para a toma de Gibraltar. O Gibraltar non é español porque non se lle fixo caso a Mourelle. Lembro que no límite donde empeza Canadá, Vancouver, por aí, hai varios lugares que levan o seu nome, pero no propio Baobao, no arquipélago que el descubriu dentro das illas de Tonga, hai o Porto Refugio, que o denominou así el, non? Que se chama así, e hai tamén un lugar que se chama Mourelle. É dicir, el ten lugares no mundo que levan o seu nome, e volvemos a falar, levan o seu nome e ao mellor non tanto de outros que estuveron ali tamén con bastante protagonismo, non? Aí el fai unha relación, dá unha serie de nomes, onde sí aparecen nomes galegos, aparecen referencias que nos poden levar a pensar na Costa da Morte en Galicia, o que pasa que logo toda esa toponimia que el deixou no seu traballo, que está recollido no seu traballo, pois foi mudado, sobre todo polos ingleses, que foron os continuadores da herencia de Mourelle no Pacífico. Temos na Columbia Británica, que pertenece a Canadá, na parte de Estados Unidos tamén, aí hai as Islas Mourelle. Despois temos nas Babao, creo que por aí tamén temos... Pero Mourelle, o que sí que vai deixando polo camiño, nos seus diarios tamén ven o que el vai, as anotacións que el vai poñendo no que non ten nombre, vai bautizando sitios que teñen relación con Corme. Temos a Punta dos Remedios, temos o Peregrino Roncador, que é para min que está nombrando a Pedra do Roncudo, sin máis, cando di o Peregrino Roncador, porque ademais hai un baixo tamén que rompe como a nosa Pedra do Roncudo. Este esquecemento, que non se entende, removíanos un pouquiño, a uns pouquiños, as conciencias de empezar a retomar outra vez a súa figura.
No ano 2020 cumpriuse o 200 aniversario do pasamento de Mourelle e non intentamos facer uns pequenos homenaxes. Había boa disposición por parte das autoridades incluso, pero foi cando surxiu o peor da pandemia, todo se tuvo que anular e nos intentamos de todas maneiras que isto non morrese e seguir adiante con este proxecto porque, máis que nada, eu gustaríame ver en vida que a súa figura dunha vez por todas tome a importancia que ten, que non é darlle máis importancia que ten, senón a gran importancia que ten. Home, eu coido que para Corme e para Coruña e para Galicia sería fundamental que esa casa se conservara en condicións e que se fora obxecto precisamente dunha lembranza de quen foi un fillo, non sei se habería en Corme outro fillo máis destacado na súa historia, con todos os respetos, non sei se os percebes e tal teñen o mismo mérito, son cousas diferentes, non? Pero realmente sí que sería moi de alabar que se tomaran medidas, non? Coido que o personaxe con todos os seus aspectos máis ou menos controvertidos merece moitísimo un recoñecemento da súa vila e ese edificio é unha mágoa que non se conserve, non? Un día no futuro gustaríame que a súa casa, que agora está en ruínas, fose un museo e moitas desas cousas que hai se pudesen facer exposicións itinerantes con préstamos do Museo Naval e mesmo tratando cos museos que hai en Canadá, en Estados Unidos, que tanto en Washington como no estado de Washington, quero dicir, como na Columbia Británica, todo por aí, chegar a facer, porque de verdad que é unha pena, ten tantas cousas para poder facer durante moitísimos anos alrededor da figura de Mourelle, que escandaliza ver o silencio absoluto que hai. O silencio que, de verdad, só se entende pola ignorancia de non saber que existiu este gran navegante, dos primeiros da navegación científica, dos primeiros, porque seguramente el non sabería que o que estaba facendo era navegación científica. Mourelle morre ca categoría de xefe de escuadra, é dicir, non morre nin co cargo de almirante, volvo a repetir, non? E calquera persona que repase concienciudamente a vida de Mourelle, o sea, é algo realmente abraiante, non? Algo fabuloso, Nós intentamos, sobre todo, en principio, queríamos facerlle un homenaje, facerlle en Corme unha réplica do que é o monolito que ten o Panteón dos Marinos Ilustres, queríamos un homenaxe da Armada, porque hai que ter en conta que este home saliu de Corme de ser nada, non era noble, non era nada, xa era un simple mariñeiro e chegou ao máis alto que se pode chegar na Armada. O seu perfil de oficial entregado ao máximo, deso sí que non hai dúbida, por riba mesmo das exigencias. É dicir, el fixo moitas cousas que non estaban exigidas a un oficial da Mariña nin a un piloto, pero que el se encargaba de abordarlas sin ningún tipo de temor. Hai que entender que Mourelle foi o gran mariño galego do seu século. E foi o último gran mariño da última gran etapa de España como potencia naval mundial. Eso é algo que o acredita como un dos grandes do pabellón de mariños ilustres de Europa. E tamén é un dos grandes mariños como explorador e como militar do século XVIII en Europa. Era un navegante que, de verdad, que é inexplicable que haxa unha sola persona que lle guste o mar, que lle guste a vela, que lle guste as aventuras, que non queira saber sobre quen foi Mourelle de la Rúa. De verdad que non o podo entender. O único entendemento é precisamente porque non saben absolutamente nada del. E como non saben nada del, por eso non saben. Pero desde o momento en que empecen con un pouquiño a saber del, non van poder parar. E despois van se unir a nosa asociación Inso de Vía Estela, van nos dar información entre todos, vamos facer unha homenaxe a este señor para que nunca se esqueza e, sobre todo, para que se sepa o que fixo, que sábense outras cousas e non se sabe isto. Estamos falando de xente que chegou casi ao Ártico con os medios, que era unha pequena embarcación a vela e coa súa pericia mariñeira, quero decir, ampolletas, estante, sonda e
coñecer a arboladura do barco, corrientes, ventos, quero dicir, era todo, efectivamente, coñecer a ciencia da navegación, eran navegantes, o levaban no ADN, no? De aí esa grandísima exploración. Creo que ten un mérito, vamos, o de Mourelle para min ten un mérito enorme, para min é un dos mellores navegantes que deu a historia da humanidade. Por eso en Mourelle encontramos al último de los grandes. Y en la recuperación de la memoria de Mourelle encontramos nuestro camino para saber quiénes fuimos, saber lo que nos ha pasado y estar pendientes y atentos al futuro.